Santiago é unha cidade solidaria, pero canto tempo máis imos mirar cara ao outro lado mentras hai xente vivindo nas ruas? Cada día, máis persoas dormen entre cartóns, nos soportais, nas marquesiñas dos buses, non por elección, senón por falta de alternativas reais. E, mentres tanto, o Concello non ten un plan serio nin coordinación entre servizos sociais, saúde e vivenda. En UCIN Santiago, creemos que a solución non é esconder o problema, é enfrontalo con humanidade e orde. Centros municipais con atención integral, formación laboral e acompañamento social, vivenda temporal e programas de reinserción, porque o abandono tamén trae consecuencias. Espazos públicos degradados, inseguridade nos barrios e falta de hixiene, conflitos e medo entre os veciños. Non todo é vulnerabilidade, tamén hai casos de condutas agresivas, consumo na vía pública e faltas de respeto cara a quen sí quere sair adiante. Por iso propoñemos sancións e protocolos claros para garantir a convivencia. A empatía non pode ser sinónimo de desorde. Unha cidade xusta é aquela que axuda a quen o precisa, pero tamén protexe o dereito dos demais a vivir en paz. UCIN Santiago aposta por unha Compostela humana, segura e digna para todo o mundo.